50 anos de historia non se cumpren todos os días, por iso o Colexio de Tremoedo non está disposto a deixar pasar de longo esta data. O centro quere celebralo por todo o alto cunha festa que será o vindeiro sábado 25 de maio no seu recinto. Imos celebrar unha xornada de convivencia donde están invitados todos os profesores e as familias, tanto que están no centro como que xa estiveron, pois para facer unha xornada de convivencia, que vexan os cambios nestes 50 anos no centro e, bueno, o reencontro que vai ser maravilloso. Polo de momento xa son 80 persoas as que están animadas a participar desta xornada que reunirá a comunidade educativa pasada e presente do centro. Ademais do intercambio de vivencias, o colexio está a preparar unha exposición con documentos antigos. Que hai moita documentación, xa fixemos unha primeira criba, pero hai que facer outra máis. E por min poñería casi todo, pero entendo que é documentación que non toda se pode mostrar e que ademais, bueno, pois hai que mirar moi por o miúdo, entonces, bueno, pois intentaremos tela preparada. Vamos a ver. A acción conta co respaldo do Concello de Vilanova. O alcalde Gonzalo Durán destacou a importancia dos centros educativos nas vilas. Lo básico es que a los chavales hay que formarlos con vocación y con ganas. Y bueno, este colegio es un colegio que funciona bien. En general los colegios de Vilanova funcionan todos bien, tienen un buen nivel. E é lo que hai que potenciar. As entradas estarán á venda ata o vindeiro venres, teñen un prezo de 15 € e inclúen un menú completo de entrantes, churrasco, café, postre e bebidas.